de modelo Burela, pois en parte por historia vital, porque participei dunha asociación, dun voluntariado educativo que se chamaba Altair, que tamén tiña pois un grupo en Burela, e a partir de aí comecei a investigar, e tamén por historia persoal, pois comecei a chegarme un pouco a este modelo pedagóxico. Coñecendo a estrategia educativa, e o que máis me chamou a atención foi como se aproveitan os recursos que hai no entorno como unha fonte de riqueza e como se traballa a comunicación dun xeito dinámico no que ao mesmo tempo que se aprende, pois se crea unha comunidade, non? A través deses proxectos tamén, como dicíades, Proxecto Neo, etc. Participei tamén neste curso na organización do Día da Literatura Caboverdiana. Primeiro gravei un vídeo animando a lectura e despois actos durante toda a xornada. E para min foi un día especial porque creo que este tipo de actividades nos que se achegan os centros de ensino á sociedade son un dos eixos máis útiles e unha das claves para traballar a atención á diversidade, un pouco botar abaixo eses muros da escola que a veces parece illada das comunidades que a rodean e facela partícipe e ter unha relación pois bidireccional entre a comunidade e a escola, os centros ou os institutos. Tamén, pois, neste día puiden comprobar efectivamente como ese concepto de comunidade educativa pois cobraba sentido e se facía partícipe a todo o mundo da cultura e da literatura caboverdiana e a veciños e a veciñas que ao mellor tiñan unha relación pois máis anecdótica co centro, sentíanse partícipes do propio centro a través da lectura dos textos, ademais de que pois tamén participaron alumnos que estaban actualmente no centro, pero Por tanto, tamén se contou, a través desa historia, non? Do siríaco tamén se contou un pouco a historia da vila. Eu creo que con actividades así o que logramos traballar pois son competencias relativas á lingua, pero tamén outras culturais e sociais que son de vital importancia nos tempos que corren, ademais de traballar a autoestima, a propia colectiva e a vinculación co entorno no sentido de pertenza. Que pregunta o Bernardo se nos tempos de Altair, na experiencia de Altair, chegaste a estar no Mindelo, en Cabo Verde. Non por unha cuestión persoal, estiven a punto de estar, pero non pude. Recibestes os caboverdianos aquí, iso sí. Iso sí. Ben, non estiveche ali, mas estiveche igual en contacto